Sempre soubemos que vivimos nun país de listillas e de listillos. E iso agora comprobámolo unha vez máis co tema das vacinas. Os primeiros en colarse foron concelleiras e concelleiros dun lado e de outro. Despois viñeron os militares e agora toca o turno aos obispos. Eu xa me pregunto cal será o seguinte gremio en colarse. Aposto polos banqueiros, para que non se sintan discriminados. Aínda así, teño unha pregunta. A estes listillos e listillas que se puxeron a primeira dose, agora imos darlle tamén a segunda dose. Seguindo o criterio de Fernando Simón, deberíamos darlla para que non se perda a vacina. Pero eu poríalle unha condición. Se están tan preocupados por poñer a vacina e velar pola súa saúde individual e propia, pois que donen o seu salario, á ciencia e á investigación. Iso sí, que nos deixen un pouquiño para a comedia, porque está claro que desta só imos saír con humor. Obispos, militares e políticos. De que me sona a min eso? De que me sona a min eso?